que sintetiza tamén a miña axuda nese sentido a comenzar a intervención. Moitas veces tamén, a última parte foi sen dúbida un exceso bastante importante. Gracias tamén pola introducción que fixeche, porque creo que é unha magnífica introducción. Esa metáfora das fases é unha metáfora na que ou nos vemos recoñecidos ou os vades ver recoñecidos ao longo do tempo. É tamén, ademais, moi atinado, creo, esa vinculación do pasado como un lugar extraño ou outra civilización, que é unha idea moi interesante tamén para en relación ao que eu traigo aquí para contarnos. Tamén o contraste, como cada un de nós temos suxetos de estudo diferentes, tamén vai ser moi interesante ver como non é igual a nosa relación con a fonte oral, se estamos estudando a memoria ou estamos estudando outro tipo de cuestións. Non sei se me escoita ben porque eu falo un pouquinho baixo, pero decídesme. Bueno, quería comezar por evidenciar un pouco desde que lugar traio eu aquí unhas poucas ideas para conversar con vós, para, desvestir un pouco de onde veñen as notas que están condicionadas por esta experiencia investigadora previa, que é particular, que pode coincidir en parte con algunhas, pode ser distinta de outras, que sobre todo no que se refire á tese de doutoramento, aínda que tamén farei mención un pouquinho a unha investigación previa, que foi a da memoria de máster, que non tiña por obxecto tanto estudar as mudanzas no rural galego da segunda metade do século XX, canto máis especificamente o papel do sindicalismo campesino. Pero, no fundamental, vou centrar no que supuxo a investigación da tese. Estas notas que traio tamén teñen que ver coas minhas inquedanzas investigadoras actuais, están moduladas polas mesmas, e tamén están bastante condicionadas pola miña preocupación teórico-metodolóxica. Duns anos esta parte venme preocupando bastante a maneira como pensamos os problemas históricos concretos, parafraseando unha sesión que coordinamos co compañeiro Lisandro, na que estiveron tamén as compañeiras Uxía e Conchi, na que reflexionábamos sobre esta cuestión de como pensar os problemas históricos concretos no teórico, pero tamén aquí o metodolóxico non por obvio resulta menos fundamental. Entón, isto é un pouco que condiciona todo o que vou contar a continuación. E vou organizar as ideas que me suscitou o convite de Antonio en 3 partes. Nunha primeira parte traía para reflexionar conjuntamente a maneira como podemos achegarnos de maneira crítica e constructiva ao traballo coas fontes orales. Nunha segunda parte traía para comentar os que a mí me parece que son algúns dos múltiples aportes que conleva o traballo coas fontes orais, sempre baseado no que foi a miña experiencia investigadora. E finalmente quería poñer iso en relación con cal é a miña forma de entender o traballo histórico, que é unha, pero pode haber moitas outras. Entón, comezando polo primeiro, que se vincula un pouco a esta preocupación metodolóxica, aínda que quizáis debería ser un elemento excesivamente evidente e penso eu que podría ser un punto de consenso. Igual non está de máis recordar que debemos desenvolver o noso traballo con calquera tipo de fonte, desde o rigor, desde o respeto, e eu ainda diría de maneira particular en relación ás fontes orais, pero non só, desde sensibilidade. Para traballar con rigor contamos con todo un aparato crítico. Cada vez que nos achegamos a unha fonte, a calquera fonte,
temos que preguntar quen a produce, por que a produce, onde se produce, como se produce, en que momento, que dice, que non dice, como se modula no tempo. É toda unha formación de, digamos, temos que entrenar a nosa mirada mesmo antes de achegarnos ás fontes para pensar que imos buscar, onde imos buscar, que fontes imos usar, de que maneira. E debería ser algo moi obvio, pero ás veces a práctica historiográfica non sempre revela este punto de partida. Debe ser tamén, e aquí vou me referir xa máis en concreto, pero non é algo exclusivo, un traballo realizado desde o respeto. Cando algo se fai desde o respeto e desde a seriedade, necesítase tempo, necesítase coñecemento. Cando nos achegamos a entrevistar a un informante, non adoita ser boa idea chegar en blanco. Se hai unha preparación previa, a persoa que está con nós tamén sabe que dedicamos tempo, o dedicar tempo é unha forma tamén de estima e de preparación. Require tamén honestidade intelectual, temos que evidenciar que queremos facer, por que queremos facer. Require escoita, require, por tanto, un traballo e unha seriedade. Require tamén, ao meu ver, sensibilidade, no sentido que significa a palabra, que é a facultade, que é unha facultade que se pode entrenar, que non temos por que vir con ela xa instalada, a facultade de percibir, de captar, de aprezar, de captar o detalle, de captar os matices, de captar os graus, e tamén de ser sensible e respetuosa ante unha persoa que nos está dando o seu tempo, as súas vivencias, as súas experiencias. Polo menos o que eu sinto cando estou con calquera informante é que todo se me está dando a min. Moitas veces, logo, ni sequera somos capaces de agradecerlo da maneira adecuada. No meu caso, para o que se refere á tese, realicei unhas 50 utilicei unhas 50 entrevistas. A maior parte das cales foron realizadas durante o proceso de doutoramento. Desas que realicei durante eses anos, a maior parte foron a labregos e labregas, pero tamén había persoas de perfil técnico, mestres, estudantes, párrocos. Eu sei tamén algunhas entrevistas que realizara previamente para a memoria de investigación do máster, fundamentalmente a UGAM, persoas que participaban en organizacións sindicais e tiñan un papel protagonista do punto de vista organizativo, ou persoas que estaban afiliadas a organizacións sindicais, tamén persoas que non estaban. E sumei tamén a este corpus unhas poucas entrevistas que eu realizara no último ano de licenciatura, no marco dunha bolsa de colaboración, que fora a miña primeira experiencia así sistemática co uso da fonte oral, e que naquele entonces facíamos como recopilación de historias de vida a persoas maiores, sobre todo a mulleres, tamén a algún home. Esta diversa procedencia é interesante porque tamén permite poñer en contraste entrevistas realizadas en distintos momentos e guiadas por distintas preguntas, de maneira que pódense evitar algúns sesgos que poderían ver polas, digamos, derivar das túas preguntas investigadoras nun momento concreto. Neste sentido tamén é interesante, igual que calquera fonte de calquera obra, ás veces volver ás entrevistas en distintos momentos, porque a mellor nun momento podemos apreciar cousas que en momentos anteriores ou posteriores non somos capaces de ver, e viceversa. E tamén pode ser moi interesante realizar entrevistas a unha mesma persoa, máis de unha, en distintos momentos, porque seguramente tamén obteñamos unha información máis rica e contrastada, porque o momento tamén condiciona o que nos poden contar.
Como vedes, as entrevistas tamén responden a diferentes perfis. Hoxe aquí, os exemplos que vos traio son fundamentalmente de labregos e labregas, pero esos diferentes perfis requiren tamén adaptar ás veces as preguntas. Se tedes algunha cuestión que se vos ocorre en relación a isto, podemos comentar despois, porque evidentemente non é o mesmo realizar unha historia de vida a unha señora de 95 anos para que nos conte cal foi a súa experiencia que achegarnos a un perpetrador dun homicidio para tratar de indagar outro tipo de cuestións. Isto pode, digamos, suscitar distintas dificultades. O caso que eu traio é máis sinxelo, é máis alegre, é máis agradable nese sentido. Eu optei por unha entrevista semi-estruturada, que supoño que é a que se usa máis comúnmente, elaborando un guión onde recollía todas as preguntas que eran obxecto do meu interese, que eran moitas, porque a miña pregunta de investigación era moi ancha, pero usei ese guión máis como unha referencia para min propia, comenzando por facer preguntas amplias que puderan dar lugar a que ás veces unha ou dúas preguntas eran suficientes para facer a entrevista, cando a persoa ten esa capacidade de contar, tratando de intervir sempre o mínimo posible, porque non se trata dunha conversa, senón da creación dunha nova fonte. Creo que no que se refire ás cuestións prácticas e técnicas, vou deixar aquí, seguramente que en todas as intervencións subseguintes vamos a aprender moito máis neste sentido, pero se tedes algunha cuestión concreta sobre como achegarse aos informantes ou como cuestións máis de tipo práctico tamén podemos comentar despois. Eu usei as redes do coñecido, entrevistando a persoas que eran coñecidas miñas ou da miña familia, pero tamén esas levaronme a outras, e en outras ocasións acudín directamente a persoas que non eran coñecidas a través de chamadas telefónicas. Estas diversas situacións poden xenerar tamén unha relación diferente, casuísticas distintas que podemos comentar, se nos ponen unha pregunta. Paso xa ao segundo elemento que traía para contarvos, que son algúns dos aportes, dos múltiples aportes que a mí me reporta cada día poder traballar con fontes orais en relación a esa investigación das mudanzas no Real Galego da segunda metade do século XX, que é xa un momento dunha civilización case distinta. E trouxemos uns pouquinhos extractos que case non vou ler enteiros, pero vamos ver nada máis son as primeiras liñas. Viñan de Figueiras para segar o trigo, porque o trigo tens que segalo cando está maduro, non é como agora que veñen as máquinas. Antes había que segar con funciño e despois, onde o segabas, deixábalo na terra e despois había que atalo e facíanse uns mollos e pasou xa cara ao final. Aló a malla era grande e éramos moitos, pois dabas así no medio da malla pan e viño e despois dabases de comer aos maquinistas e ao mellor aos que che poñían o palleiro, pero aos outros non lles dabas nada, porque aos outros xa lles ibas pagar a obligación de viren cheles a ti. Seleccionei este fragmentiño dunha entrevista con Concha porque retrata unha das cousas que máis se recordan nas historias de vida dos labregos e das labregas de calquera persoa que traballara na terra, que era a inmensa maioría, que son eses momentos de traballo colectivo para sacar adiante as principais tarefas agrarias, que son sempre recordados de maneira reiterada e ademais de unha forma moi alegre, porque son ademais unha
moi boa expresión e síntese da densidade cultural das culturas populares comunitarias e tamén da integralidade que lles é característica, onde o económico, o social, o cultural están perfectamente imbricados e interrelacionados e son parte do mesmo. De feito, unha dos efectos da intensificación das relacións de produción capitalistas no seo das comunidades locais vai ser a progresiva separación destas esferas que estaban antes integradas. É, polo tanto, un fragmento que me permite falarnos de como a fonte oral recolle a memoria do común. Pero recollendo a memoria do común tamén recolle a memoria da diferencia, porque mesmo este informante nos está evidenciando como eses traballos en común non eran unha derivada dunha sociedade igualitaria, senón que a colaboración, de acordo a un sistema de reciprocidade, facíase segundo as necesidades, recursos, capacidades de cada casa que non eran as mesmas. Fronte a visións estereotipadas ou do suxeito campesino, na propia memoria recollese esa complexidade na que convive o común e a diferencia. E moitas veces recordo outro pequeno momento de outra entrevista que estou xentando hoxe aquí sobre esa memoria da diferencia no común, que é un momento en que Luisa me conta non había máis que pollos e pulgas. Hasta é vergonza dicilo, pero é verdade, non había máis que pollos e pulgas. Había moita xente nas casas ricas que tiñan capital, mas iso chamaban, aos pequenos labradores chamabanlles bodegueiros. E aos grandes chamabanlles os labradores grandes, e había xente rica que tiña cartos, pero tamén cosechaba para comer. E despois a xentiña, os bodegueirinhos que non tiñan gadiño, ao mellor tiñan un cocho, ou un cochiño ou un xetiño, e na máis, e iban a traballar para que nos chamaban, por exemplo, ou outros así. Pois chamaban xente para que lles fosen segar, para que lles fosen sachar, para que lles fosen trollar, e coller o monte e todo eso, que lle chamaban facer un lime no tempo de inverno. E agora todo eso aboleu, e cando viñeu máis adiante xa había menos, porque na casa dos nosos padres, e como na dos meus moitas máis, xa meus abuelos criaban gado. Había 8 a 9 vacas nas casas, e había casas de 3, e había casas de 6, segundo podían. E íbanos mantendo, e tiñan unhas criñas, e moxíanlles o leitiño, e cocíase o panciño no forno, con leña, e cocíase no forniño, despois cocíase unha fornada, ao mellor botaba 8 días, cocida, e había que a cocía para 15 días, depende, se tiña moita xente duraballe menos para traballar, se tiña máis, duraballe máis. Despois había xente que vestía algo ben, pero había aí que vestía máis mal. Ao mellor para ir á misa, como che diría eu, a que levaba unhas madreñas ou zapatillas xa non era calquera. Unhas zapatillas ou unhas madreñas. E a que non, tiña que ir como podía, ou se non podía, tiña que ir en zocas. Ben, ten habido un debate secular respecto de que é o campesiñado, que é o campesiñado que non o é, que é un campesiño, que é un xornaleiro, cales son as diferencias, é unha clase, non o é. Isto ten enchido páxinas e páxinas e páxinas, e anda así moitas veces, cando nos referimos a este suxeito nas edicións historiográficas, non sempre é fácil recoller a complexidade que está detrás. E nun pequeno fragmento dunha pequena conversa non está solamente perfectamente definida a diferencia de clase no seo das comunidades, senón tamén como vai mudando no tempo. Luisa está nos remitindo a un momento de preguerra onde había unha estratificación social básica de 4 estratos en bodegueiras, caseiros, labradores máis ou menos ricos e amos. Está recollendo como iso xa foi mudando na etapa dos seus pais, está nos dando unha cronoloxía, recolle tamén como iso vai ir cambiando ao longo da súa vida.
Por tanto, é unhas memorias que nos permiten comprender mellor o común, comprender mellor a diferencia, comprender as dinámicas dunha sociedade que está cambiando. Son, neste caso, memorias de nenas da posguerra que me gustaría tamén que puxéramos agora en relación esta segunda parte na que ela fala de como era a crianza do gado, máis ou menos en torno aos anos 40, 50, 60, principios dos 60, na maior parte das economías campesiñas, que era un gado, como indica, para criar unhos xetiños para vender e ter un mínimo de líquido para comprar uns insumos básicos, non? Ela está explicando nunha alusión moi, digamos, sobre a marcha, este sentido do que era a pluriactividade e gandeiría predominante na economía galega dese momento. Quixera contrapoñer isto con outra referencia que non se remite a unha fonte oral, senón que é unha fonte escrita dunha memoria de goberno civil de 1960 que vos leo. El agricultor lucense concibe la economía agraria como una autarquía. Se resiste a comprar productos alimenticios para el propio consumo. Se esfuerza en obtener carne, cereales, patatas, productos de huerta e incluso vino si la tierra lo permite. Esa actitud es totalmente irracional desde el punto de vista económico y del régimen de cultivos. Estudios realizados sobre la patata indican que el cultivo de la misma en esta provincia es notoriamente antieconómico. Lo mismo sucede con el cultivo de los cereales, antieconómico y además agotador para el hombre y para el ganado. Sometido el ganado a un desmesurado esfuerzo al servicio de los cultivos irracionales, no es posible esperar que haya una raza selecta de ganado productor de carne y leche, productos a los que debería orientarse casi exclusivamente la agricultura lucense, toda vez que su precio de mercado permite adquirir el pan y las patatas a precios más económicos que los